María, en tempo de lecer, que agora con eso de que vamos para o mal tempo, Mal tempo. sempre estamos Máis tempo na máis horas casa, na casa entón, máis... e temos digamos que temos máis tempo de ler, non? Isto é Pois, pequeniño, esto, lémolo bueno, rápido. porque isto son as primeiras lecturas, así para os comezar a ler, de feito trae a letra enlazada. E o libro titúlase Superaboa, de David Rodríguez. E o de Superaboa é porque a protagonista é a Antía, e ela fala da súa avoa, que é a avoa Rita, e di que ten un segredo, e é que é unha superheroína. E é unha superheroína, pois porque vai na recoller sempre ao colexo, porque os pais están traballando, e gracias aos seus superpoderes sempre chegan a tempo a todos os sitios, e chega a casa e aí nun pispás a mesa está chea de comidas riquísimas, e, claro, realmente é unha homenaxe ás avoas, é dicir, si non fose polas avoas, por todo ese apoio Que que lles nos van as prestan, non, familias a ver pois, que que habería sería. moitas familias que certo que Ademais sería que complicado sair adiante no día a sí. día, entre os traballos dos pais e todo, Ademais tamén complicado. para os nenos estar xuntos a vós e tamén é moi moi grato, Enriquecedor, aprenden sí. moito, moito mimo, que Tamén. tamén ben Eu é digo a sempre, a labor. ver, os pais estamos para educar E e os avós están para para malcriar, non? malcriar, Así que para deixar que fagan. eles xa nos educaron a nós, Por entón eso ahora teñen que agora descansar e disfrutar dos netos, non? sí, pero bueno, é certo Disfrutar, que pero sigue a veces sí que é complicado. A veces teñen complicado. que facer tamén esa labor Esa labor. de educadores porque, Bueno, bueno, pero por ven moi cuestión de ben, porque horarios. tamén, polo menos con este conto, eu supoño que os nenos saben a labor dos avós, pero está ben que lle recordemos o que hai que Sí. agradecerlle todo o que fan. E libriños deste tipo, contos deste tipo, creo que están ben. Ademais, primeiras lecturas, non? Sí, para Moi primeiros gratificante. lectores. Por eso. Súper boa. Pois súper aboa para os nenos que empezan a ler.